Xa está, non, Miguel? No, espera. Informática rompe, ¿no? Silvindo, estás aí, pero vamos a empezar. O ideal sería que puxeras a cámara. Por a miña parte podemos comezar. Vale. Bueno, pois, boa tarde. Vamos logo dar a comenzo a este pleno ordinario. Saudamos aos concelleiros, pero tamén a xente que pode estar agora mesmo véndonos. Damos as grazas pola súa atención e tamén é un detalle que esteñan seguindo unha cousa tan boa e participativa que pode ser un pleno do Concello de Burela. Bueno, comezamos polo primeiro punto, que é a aprobación da ata da sesión anterior. Se hai alguna cousa que vostedes queiran indicar, ben, e se non, pois aprobámosla por unanimidade. Simplemente sinalar que como Ana María Álvarez non asistiu á anterior sesión, considerarse que a súa é abstención. Vale. Vale. Entón, queda así, non? Como dice o secretario, aprobámosla entón por unanimidade. Ben, o segundo punto é a expediente 897 do 2020, cancelación e devolución de garantía contrato recollida de residuos sólidos urbanos, limpeza viaria, limpeza de praias e xestión do punto limpio, que a empresa correspondente é GESECO. Señor secretario, se quere, proceda. Boa tarde, procedo a ler a parte dispositiva do ditame da Comisión Informativa de Economía e Facenda do pasado luns. Primeiro, conceder a devolución a SA Gestión de Residuos e Conservación GESECO con NIF A82527095 do aval bancario depositado o día 30 de xaneiro de 2017, garantía da obra, servizos de recollida de residuos sólidos urbanos, limpeza viaria, limpeza de praias e xestión do punto limpo municipal no Concello de Burela, por importe de 30.009,79 euros polo transcurso do prazo dun ano desde a finalización da prórroga, para a cal deberán acudir ante a Tesorería Municipal provistos da documentación acreditativa da representación. Segundo, ordenar que se proceda a efectuar a pertinente notificación do acordo ao interesado, de conformidade co establecido no artigo 40 da Lei 39/2015 de 1 de outubro do Procedimento Administrativo Común das Administracións Públicas. Terceiro, dar traslado á Tesorería Municipal os efectos oportunos. Bueno, o outro día xa nas comisións informativas falamos de este tema
Evidentemente, é unha cuestión que hai que cumprir porque por lei estamos obrigados, dado que presentas un aval, Genseco rematou o seu contrato o 31 de marzo, por tanto, non se fixo ni se reclamou nada nese tempo, que era cando había que facelo, porque, lóxicamente, considerarse que cumpría todos os requisitos que se lle marcaban, por tanto, unha vez pasado xa todo este tempo, solicitaron tamén a súa devolución, como é normal, e, por tanto, pues, bueno, o que consiste basicamente neso de facer a devolución dunha maneira formal, porque por lei estamos obrigados. Así que non ten moita volta de folla, máis ben un proceso administrativo que se concorda ca legalidade que hai que cumprir. E agora dou un paso a intervencións. Empezamos por Mario Pillado, se fai favor, pois, se ten algo que comentar. Sí, o informe de tesorería, claro, indica que hai que devolver ya, digamos, o aval ou a fianza a esa empresa e nos vemos que é un medio trámite administrativo e nós non vamos opoñernos en todo caso a iso e vamos votar a favor. Vale, pues moitas gracias. Manuel Rocco. Señor alcalde. Bueno, claro, si quer, señor Pillado. Ao Grupo Municipal Popular parece que non pode ser de outro modo totalmente razonable e xusto que unha empresa que presentou un aval para, de algún xeito, garantir o cumprimento dos deberes e obrigacións asinados nun contrato e nun prego de cláusulas técnicas e administrativas se lle devolva a cuantía depositada. En tempo e foro, iso sí. Manuel, Manolo, non se escoita ben, Sería raro. Escoitaseme mellor agora? Mellor. Sí? Algo mellor, sí. Doi agora? Vale. Pois como iba dicindo, que nos parece xusto e razoable que se devolvan os cartos a unha empresa que presentou un aval sempre cando cumplira co prego de cláusulas técnicas e administrativas. Tamén nos parece igualmente razoable e xusto que se unha empresa que presentou un aval para garantir o cumprimento duns deberes e obrigacións contractuais non cumpre con todos ou parte deles, se lle reteña toda ou parte da cuantía presentada do aval. De feito, no caso de que esta última fora a situación actual, esa retención monetaria serviría de algún xeito para compensar aos vecinos e vecinas de Burela polo posible incumprimento das obrigas e deberes contractuais da mencionada empresa. Chegados a este punto, señor alcalde, a pesar do que dixo o señor Pillado, como os membros desta corporación, electos no seu día polos vecinos e vecinas de Burela para defender os intereses destes, podemos dilucidar se a empresa Genseco cumpriu ou non coas súas obrigas e deberes contractuais co pobo de Burela. Como podemos saber? Vostede pretende devolverlle uns cartos depositados no seu día a unha empresa sen saber se cumpriu coas súas obrigas contractuais. Onde está o informe que avala o grado de cumprimento contractual de Genseco? Onde está? Onde está o informe técnico municipal que avala ese grado de cumprimento? Onde está ese informe técnico final que ben podería haber feito a empresa Nuevas Ventajas, contratada no seu día polo Concello de Burela, non sei se no ano 16 ou 17, para levar a cabo control operativo, vixianza e avaliación do servicio de recollida de residuos, limpeza viaria, limpeza de praias e xestión do punto limpo? Onde está, en definitiva, o documento que acredita que a empresa Genseco cumpriu con todo ou parte do servicio encomendado en Burela, con todas ou parte das melloras que figuran no contrato? Ou é que o equipo de goberno lle vai a dar 30.000 euros a Genseco por puro altruismo e xenerosidade? Moitas gracias, señor alcalde. De nada, está moi ben. Vamos a ver, en primeiro lugar, non se devolve, nosotros non llevamos a devolver, son cartos que teóricamente son del xa, de entrada, se non hai nada que o impida. Exactamente, hai unha forma de demostrarlo. Non houve nada, ninguna petición, ni ninguna cuestión que xustificara unha rebaixa ou que non se devolvera ninguna parte ou unha parte, non? Unha parte proporcional. Houve, sí, durante o tempo que estuvo traballando, non en prórroga, sino o tempo que estuvo traballando, é certo que houve constantemente unha empresa que se estaba mirando de que cumplira todos os requisitos que estaban determinados no contrato. E así se fixo.
había unha cuestión rigurosa de control cos seus cálculos, con toda a cuestión que había, se había que corrixir algo, corrixían e corrixían ben, o sea que non había ningún problema. Tamén houve un técnico municipal que tamén avalaba un pouco esta cuestión de seguimento e de traballos que facía a empresa. Por tanto, non se viu nada mentre estuvo traballando, viuse que iba cumplindo perfectamente de acordo cos informes que se nos viñan dando, e, por tanto, non houve ninguna justificación para solicitar ou apartar ninguna parte desta aval. Agora, tampouco houve ninguna petición formal de que fixera ou corrixira ou a maneira alguna circunstancia que nosotros víramos que estaba funcionando mal. Por tanto, non hai nada que impida. Encima, estamos obrigados por lei, unha vez xa transcorrido o tempo que transcorriu, estamos obrigados por lei de facer esa devolución. O único que estamos é cumplindo esa lei. Así que xustificacións hai, non temos por que negarnos, dado que é de cumprimento. Quere intervir de novo o señor Mario? Don Manuel? Non? Ben, pois entonces... Sí. Vale. Sí. Gracias, señor alcalde. Vamos a ver. Con total honestidade, é que os veciños e veciñas de Burela o que lles interesa é que o seu alcalde que lle representalos vai defender os seus intereses. Vamos a ver, é certo todo o que vostede di, pero tamén é certo que non existe ningún informe que avale todo iso que vostede di. É onde hai documentos que alan palabras. En todo expediente, o único que informe que hai é o que vou citar eu dentro dun momento. Neste caso, para que favor desfai aos veciños e veciñas de Burela, o que parece ser que pretende quitarles 30.000 euros, a pesar do que vostede di, sen ningún tipo de justificación, que ben poderían estar dedicados a outras cuestións, como a aliviar a carga que xa ten en ría pola crise económica os empresarios autónomos e familias de Burela. E dicimos quitarles, porque no único informe que se presenta neste expediente, o único, o de tesourería, indícase claramente, en máis dunha ocasión, que non consta a preceptiva acta de recepción ou conformidade de traballo. E cito textualmente a conclusión. La que suscribe hace constar la necesidad de que se realicen las actas de recepción de los contratos por los técnicos competentes, o, en su caso, se hagan constar las responsabilidades que dan lugar y se proceda a la ejecución de las garantías. Non hai informes do grado de cumprimento do contrato, non hai actas de recepción do contrato. En resumo, non hai nada que acredite que a empresa GESECO cumpriu total ou parcialmente con aquilo que se asinou. Pero vostedes pretenden devolverlle, como se di vulgarmente, pola cara un aval previamente depositado. É máis, non só está a facer caso omiso ao informe de tesourería, senón que se está a obviar a cláusula 25ª do prego de cláusulas administrativas particulares, que di textualmente: dentro del plazo de 15 días anteriores al cumplimiento del plazo de garantía, la dirección facultativa, a instancias de la persona responsable del contrato o de la persona contratista, redactará un informe sobre el estado de ejecución del servicio. Si el informe no fuera favorable y los defectos observados se debieran a deficiencias en la ejecución del servicio y no al uso durante el plazo de garantía, se dictarán las instrucciones oportunas a la persona contratista para su reparación, concediéndole un plazo para eso, durante el cual continuará encargada de la conservación de las obras, sin derecho a percibir cantidad ninguna por la ampliación del plazo de garantía. E remata esta cláusula diciendo algo muy clarificador, no podrá solicitarse la cancelación, repito, no podrá solicitarse la cancelación o devolución parcial de la garantía, es decir, tu aval, en el supuesto de recepción parcial. Neste caso, non é que non exista unha recepción parcial, é que simplemente non hai un documento que acredite esa recepción. E iso dio o informe de tesourería. Sí, señor, vostede ten unha vez máis unha curiosa forma de defender os intereses, os nosos intereses e máis de toda a veciñanza de Burela. Fíxese vostede un exemplo, a súa forma de actuar. Cando un veciño ou veciña de Burela
cando un autónomo ou autónoma de Burela, un pequeno ou pequena empresaria, fai unha obra nova ou de reforma, o Concello pide un certificado final de obra que acredite, como é de recibo, que ese pequeno promotor de Burela executou a obra conforme ao proxecto. E se non a presenta, non hai, por exemplo, licencia de apertura. Vostede, a unha empresa externa, contratada polo Concello, permítelle rematar o seu traballo sen ter ninguna documentación que acredite o grado de cumprimento do mesmo. É dicir, vostede é máis estricto coa veciñanza de Burela a que di representar que cunha empresa contratada polo propio Concello. Algo realmente asombroso. Xa supoño que vostede estará tranquilo. Señor Llano, vostede si que ten un bo aval no outro grupo desta corporación, por aqueles que van a consentir esta nova falcatrúa unha vez máis. Pero como xa se daría conta pola exposición dos feitos, repito, dos feitos, que vostede mesmo documenta neste expediente, señor Llano, nós non imos a colaborar neste novo despropósito. Moitas gracias, señor alcalde. Vale, señor Pillado, falo este antes porque despois teño que darlle un remate. Ben, eu simplemente por alusións, como se referiron ao noso grupo como aval, para aval, por exemplo, que tiñamos no Concello de Catoira, onde, como ben sabemos, outra vez o Partido Popular incumpliu a lei de transfugismo, e para aval o que se está a producir no Concello de Castelo do Miño, onde o Partido Popular tamén está incumplindo a lei. Así que, antes de pronunciarse, de falar do noso nome, mire ben o que dice, antes de referirse a nós como un aval, ou como se apoyáramos según que cousas, mire moi ben o que dice, porque logo a realidade é completamente diferente, nada máis. Bueno, non, señor Rouco, espera un momento, porque eu non sei como entende vostede as cousas, ou porque dicir que esta nova faltruqueada, ou como que queira chamar, que dice usted, é que son moi serio. É que estou moi serio, señor Rouco. Eu entendo que lera moito artículo que dice e continúe diciendo e tal, esas cuestións, vamos a ver. Esta empresa rematou o 31 de marzo do ano 19. Aí, nesa temporada que tuvo, despois xa foi unhas prórrogas, que xa se sabe como foi, non vamos a repasalas aquí, pero xa estaba fora do prazo para reclamarlle nada. O sea, leva un ano, ou tuvo casi un ano traballando, realmente non tiña por que incumplir, nin cumpliu. Cando tiña que solicitarse desde o Concello, era desde logo naquel tempo que estuvo traballando. Non houve nada que requerira unha perda do aval, nada. Que non estamos defendendo os intereses do pobo, que non podemos defender os intereses do pobo intentando facer injusticias con algunha empresa. É que usted parece ser que a defensa dos intereses do pobo pasa por reclamarlle a unha empresa algo que non ten por que dala. É que eso xa é máis serio, é moi serio. Eu entendo que estuvera repasando, vendo diferentes páxinas onde indicaban cousas, pero eso xa non significa nada. O que significa que desde que rematou o seu contrato, non se antes de rematalo, non se reclamou nada. Por tanto, realmente cumpliu, ou debes entender que cumpliu aqueles requisitos do seu traballo. Por tanto, foi un traballo digno e non hai por que negarlle esta aval. A parte que estamos obrigados por lei. Usted venga é que explicouse outro día na sesión informativa, volvese a explicar se quere hoxe, pero isto está obrigado por lei. Se está obrigado por lei, que volta lles estamos dando? Donde dice digo Diego e despois tal e podemos cual, home, vamos a ver, hai que ser serios e non confunda usted as cousas. Non pense que devolver un aval significa perxudicar ao Concello de Burela en ningún dos aspectos. É o contrario. Aquí estáse facendo as cousas ben. Se está facendo ben, estánse defendendo os intereses integrais da nosa veciñanza. Non confunda, nin intente confundir. Eu intento, recoñezo que usted estuvo lendo aí, bueno, pareceme moi ben a lectura, pode coller unha experiencia que ao mellor o futuro lle pode servir. Pero agora non confunda. Nin nos confunda a nosotros. Aquí a injusticia non hai. Aquí o único que hai é unha aplicación da lei. E esa lei vamos a aplicala. E, por tanto, vamos a devolver esa aval porque non hai por que non facelo. E nada máis. Vamos a facer a votación. Señor Rouco, unha vez rematado, rematouse. Si... Diga. Diga, señor Rouco, diga. Sí, nada. Era por alusión ao que dixo o señor Pillado. Agradezolle que cando queira excusar o seu posicionamento se circunscriba a comunidade autónoma de Galicia. Agradezo que
non se vai a máis alá. Iso é moi bo para ter en conta. Pero, bueno, aquí estamos en Burela, falamos de Burela. Solamente iso. E vostede, señor alcalde, o que intenta confundir é vostede, é vostede. Nos dixemos desde o primeiro momento que non nos opoñemos á devolución. Parecenos xusto e razoable. Pero que documento hai que garantiza que iso está cumplido, que ese contrato está cumplido? Non hai nada. O propio informe de tesorería e a cláusula 25ª son claras. Iso é a documentación que vostede mesmo presenta. Vostede mesmo. Documentación que vostede asinou. O sea que non me diga, nin intente, unha vez máis, de forma o seu estilo tan civilino, intente descalificarme como a que simplemente facemos unha lectura, como se fuéramos lendo unha novela. Isto é documentación que vostede presenta, documentos do expediente. Quere aprobar? Aprobio. Coa connivencia do bloque? Págao. A responsabilidade é súa e máis de quen o apoia. Nada máis. Non pasa nada. Nós non o temos nada claro. Non sabemos se cumpliu co 100% do contrato, co 50%, co 90%, non o podemos saber. Non hai nada que o acredite. Como vamos a devolver unha cantidade que non sabemos se cumpliu co contrato? É simplemente iso, señor alcalde. Non é nada máis. Moitas gracias. Verá, ao non haber ningún documento que reclame, xa de por sí queda libre, porque se non hai, sobre un documento que reclamarse e non se fora atendido, entonces ainda podemos estar en dúbidas, ainda podemos facer algo, pero non hai ningún documento que o reclame. Por tanto, xa é suficiente. E é verdad que non o teñen nada claro, deben de procurar ter as cousas claras. E non veñan aquí chamando a atención se é autonomía, se non é autonomía, se é país ou non é país. Eso é outra cousa. Usted ten que entender que hai diferentes opinións e que cada un exprésase aquí. Eu penso que debes facelo a máis libremente. Por tanto, eu penso que o que non o tenen claro son vostedes. Se iso lle serve para votar en contra de unha cuestión que é unha obriga de lei, pois, bueno, justifíqueno antes do electorado. Así que procedemos á votación. Votos a favor da devolución? Ben, están contabilizados. Votos en contra? Bueno. E 4 votos en contra. Ben, a abstencións non hai ninguna. Hai un concelleiro que non emitiu o seu voto. Hai un concelleiro que non emitiu. Sí. Poden repetir a votación ou non, aí como desexe. Que non hai. Volvemos a votar, porque por si acaso, para que non quede confusión ninguna. Votos a favor da devolución. E señalizade ben a pantalla. Ben, está ben claro agora, non? 9 votos a favor. 9 votos a favor, están contabilizados. Ben. En contra? 4 votos en contra. 4 votos en contra. Vale, perfecto. Ben, pois entón queda aprobada a devolución do aval á empresa GSEC. O punto número 3, 4 e 5 son dacións de conta, que eso xa teñen a información nas súas mans. Pasamos logo ao punto seguinte, que é o de mocións. O de mocións entrou por vía de urxencia unha moción do Grupo Popular, entón, quen quere defendelo esta cuestión? Giovanna ou Manuel? Giovanna. Bueno, pois entonces defenda usted a cuestión de urxencia e todos votaremos ou non a urxencia desta moción. Vale, veña Giovanna, cando queira. Gracias, señor alcalde. Paso a ler a nosa moción. A Ordenanza Municipal número 24, reguladora do imposto sobre bens inmobles, fixa no seu artigo 6.3, indica que a domiciliación do imposto sobre bens inmobles implicará o seu fraccionamento en 2 períodos, de xeito que o primeiro cargo realizarase o 5 de xullo polo importe do 50% do recibo e o segundo cargo realizarase o día 5 de outubro polo restante importe do 50% do recibo. Aínda que a xestión da recadación está delegada na Deputación Provincial, a capacidade normativa é exclusiva do Concello ao tratarse dun imposto no que a Administración local é soberana para fixar, dentro das marxes legais, os tipos impositivos, exencións ou períodos e prazos de abono do imposto.
Atendendo á situación de crise actual, dado que unha das nosas obrigas como corporación é non poñerlle máis atrancos dos xa existentes aos veciños e veciñas deste concello, e tendo en conta que outros concellos da nosa contorna xa decidiron adoptar esta medida para aliviar a presión fiscal concentrada en determinadas datas do ano sobre a veciñanza, co beneplácito tanto de intervención como de secretaría, o Grupo Municipal Popular do Concello de Burela propón ao Pleno da Corporación a adopción dos seguintes acordos. Número 1. Modificar o primeiro párrafo do artigo 6.3 da Ordenanza Municipal número 24, reguladora do imposto sobre bens inmobles, de xeito que quedara redactado como segue. A domiciliación do imposto sobre bens inmobles implicará o seu fraccionamento en 4 períodos, de xeito que o primeiro cargo realizarase o 5 de marzo, o segundo o 5 de xuño, o terceiro o 5 de setembro e o cuarto o 5 de novembro, cada anseu polo cuarta parte da proporcional do importe total do recibo. Número 2. No que se refire ao pago do IBI pendente de aboar para o presente exercicio, este fraccionarase en 2 períodos mensuais non consecutivos. Número 3. Deste acordo darase conta a excelentísima Deputación Provincial de Lugo para a adoptación por parte da mesma das medidas oportunas para o cumprimento da ordenanza. Gracias, señor alcalde. Bueno, eu pidelle que declarara a urxencia, porque é urxente presentar esta moción agora. O sea, porque é urxente, porque ten que ser, non se pode poñer así dunha forma urxente, pero eu entendo que o que deu usted foi a moción que vamos a debatir, pero non explicou moi ben a urxencia. Bueno, pois entón eu doullo paso a Manuel Pillado, a Mario Pillado, se el acepta, nosotros non temos inconveniente tampouco en debatir isto. Mario. No, Manuel Pillado é meu pai, pero bueno, Mario Pillado acepta perfectamente como portavoz do seu grupo a debater a moción. Vale, pois entón vamos a debater a moción. Cando queira, entón, Giovanna. Anda que xa casi a ler, pero... Sí, no, xa a lin, espera. Xa a lin inteira, disculpa por adiantarme. Nada, pois entón, Mario, interveña cando queira. Ben, esta é a mesma moción que xa veo ao pleno non sei se no anterior do anterior. Nós xa nos estivemos naquela ocasión e, bueno, creo que debemos facer o mesmo e vamos a facer o mesmo. E non temos constancia de se ao conxunto da veciñanza lle interesa ou lle compensa ou lle é mellor, claro, é o do seu interese, crear 4 pagos ou fraccionalo en 4 ocasións. E, bueno, non somos conscientes de que este recibo é un recibo que se pasa, digamos, por medio da Deputación Provincial de Lugo, e non sei se pode facer unha metodoloxía ou un proceder diferenciado por un concello, en todo caso que se pronuncie ou ben o secretario, ou ben máis ben a intervención, que é o máis adecuado, tratándose dunha taxa, dunha ordenanza fiscal, que se pronuncie sobre iso, non? Creo que sería clarificado. Nós, en todo caso, ímonos a abster porque non sabemos se é do interese de toda a veciñanza fraccionalo en 4 pagos. Vale. Moitas gracias, don Mario. Bueno, esta moción é a segunda vez que ven aquí, cambiaronlle algunha cuestión, cambiaronlle, bueno, cosas de datas, algunha literatura máis na exposición de motivos, pero pola mesma razón que da outra vez dixemos que era mellor que a retiraran, sigue vixente esas mesmas razóns, non hai unha contradición. É mellor que a retiren, que volvan a aplicarla. Nosotros, con respecto a isto, vamos a facer unha revisión formal, como debe ser, de todas as tasas, precios públicos, impostos, nun pleno que vai a celebrarse aproximadamente outubro ou novembro, onde se van a facer as propostas correspondentes. Con respecto a esta moción de facer unha variación, de repartir en 4 tramos, bueno, 4 prazos, porque son 4, non son 3 ou son 5, porque a proposta depende, que sea, mellor a xente que non lle interesa que lle fagan tanta partitura, senón facela dunha sola vez ou de dúas. O sea, isto é certo que non está moi documentado, nem se sabe moi ben por qué. Hai unha cuestión aquí que xa lle lo digo que é imposible, que é o do 5 de novembro. O 5 de novembro, esa data xa ten que estar, porque claro, aquí quen funciona, nosotros temos isto que nos lo leva é a Diputación de Lugo, por tanto, a Diputación de Lugo quen ten que traballar sobre toda a documentación, sobre todo o que se fai ali, e tramitar e todo isto, e dice que
antes de novembro xa ten que ter listo a entrega. Por tanto, xa había que revisar incluso as propias datas onde se vai aplicar a cuestión do reparto do que teñen que pagar, non? Na proporcionalidade. E despois de facelo 2 meses consecutivos este ano é imposible. Xa o digo porque está aprobada unha cuestión de aplicación, e esa cuestión de aplicación é para todo o ano. Isto teria que renovarse agora, donde corresponde, no pleno que corresponde, en novembro ou así, entonces aplicarse a partir de xaneiro. Pero isto así, tal como está, aparte que non se pode aprobar isto porque implicaría cambiar unha norma que existe no Concello e non se pode facer a través deste medio. Aquí dicen ustedes, en algún lugar, fixéronse co beneplácito, ou dicía que as súas intervencións, que as súas informes de intervención e de secretaría, pero isto, lógicamente, para facer isto, hai que antes facer esos aportacións tanto dos técnicos e despois ver e estudiar perfectamente cual é a mellor fórmula, e tendo en conta que temos que estar de acordo, que eso xa o fixemos este ano, derivado do virus, esta cuestión que houve que modificar, xa fixemos a través da Diputación e de acordo coa Diputación. Non se pode tomar unha cuestión así, arbitraria, solamente por parte do Concello, sin ter en conta o traballo e os intereses e as fórmulas que deben de aplicarse na Diputación. Por tanto, tal como está isto, non se pode aprobar baixo ningún concepto, porque isto implicaría unha reforma agora mesmo, e iso é imposible. Xa yo lo digo. É imposible agora mesmo de poder aplicar isto. Por tanto, ou retiran, e volven máis adiante, cando se xa as taxas ou fai unha proposta formal ou algo así, estudiaríase. Pero agora, tal como está, é a mesma que se rexeitou ou que retiraron e fixeron ben naquel momento. Eu tamén lo digo, é mellor que a devolvan e despois se aplicará máis adiante cando se vai a tratar o tema das taxas no seu conxunto e tamén, lógicamente, tamén se cubriría esta taxa, se miraría de acordo coa Diputación e de acordo cos intereses da veciñanza, que é o que máis ou menos pode interesar no seu conxunto, aplicaríase. Pero agora mesmo, xa lle digo, que non se pode. Esta moción, tal como están as propostas, as leis, todo isto, e as aplicacións das taxas, non se pode levar isto para adiante. Vostedes verán, se a retiran, ben, volverán a traerla máis adiante, pero, como mellor, con unha proposta para telo en conta para cando se fagan o pleno da revisión de taxas, precios públicos e impostos. E se non, pois nada, teremos que votar e rexeitala a esta moción. Vostedes dirán. Giovanna? Como xa dixeron tanto Mario como vostede, esta moción é a mesma que este grupo municipal presentou o pasado 4 de xuño, salvo por algunha incorporación. Naquela ocasión emprazounos a retirala pola imposibilidade e convidounos a que acudísemos xunto do secretario ou da interventora para que nos explicaran o procedemento para a modificación dunha ordenanza. Nos fixámoslle caso e a nosa sorpresa é que non existe ninguna imposibilidade para unha modificación. E máis, na nosa contorna, outros concellos durante este período levaron a cabo este tipo de cambios. Mesmo corporacións do mesmo cor político que o vos. Polo que non vemos ningún impedimento para aprobar esta moción. Vostede dixo que é imposible pola dificultade de coordinación na xestión tributaria e pola Diputación Provincial. Non entendemos, e creo que naide pode facer, que sexa imposible para Burela, pero que para outro concello non. Este grupo non atopa ningunha traba, senón unha falta de vontade política. Este grupo municipal o único que quere é aliviar a carga fiscal aos veciños e veciñas de Burela. A día de hoxe este goberno non adoptou ningunha medida para axudar a que as familias ou os autónomos da vila podan superar a crise que estamos vivindo. Esta era unha proposta, non quere dicir que non puidéramos modificar algún dos puntos. Gracias, señor alcalde. Non é cuestión. Bueno, vamos a ver, eu creo que xa lles explicaron os técnicos aquí, realmente, pois máis ou menos ben os mesmos términos, non cambiaron, no fundamento non cambiaron absolutamente nada. E sí que hai certos concellos que fixaron as súas aplicacións, depende como teñan as súas cuestións internas. Eu non me vou a meter. Aquí, ou mellor, algún concello como Viveiro pode aplicalo dunha determinada maneira. Bueno, pero nosotros non podemos cambiar as tasas así, de bote pronto, como ben xustificado que esteña nunha moción. Non se pode. Iso ten que tratarse de outra maneira.
cando se revisen as tasas, xa estou dicindo, revisa as tasas, os precios públicos, e todo isto, vamos a facelo. Que non se tomou ninguna medida desde este Concello con respecto aos autónomos, comerciantes, hostaleiros, bueno, todo o entramado comercial e empresarial de Burela, eso eu penso que non se corresponde. Non sei se lle conta cousas o señor Manuel, pero aquí, desde logo, nosotros sí que estamos actuando, estamos xa no que se fixo e se levou adiante cando foi a pandemia. Todo o que se fixo cas empresas de varios e está coordinadamente con eles atendendo aquelas súas necesidades que puderan ser máis urxentes. E agora, sabe todo o mundo, e o explicamos o outro día, que se vai aportar 120.000 euros para, eso, claro, ten uns trámites, non é automático, veñen ustedes mañá que xa lle vamos a pagar, non. Ten uns trámites, pero esos trámites estánse dando para adiante, xa sabemos que van ser 120 ou 125.000 euros o que vamos a aportar para unhas axudas mínimas, xa o sei, pero dentro do marxen que poden ter os concellos, por lo menos aplicaras unhas 125.000 euros que esperemos que no mes de setembro, ao longo do mes de setembro, se poida ir efectuando. Así que sí que facemos as cousas. Eu refírome que para modificar unha taxa existe unha fórmula, existe un reglamento, existe unha cuestión que hai que respetar e hai que facelo de acordo con moitas cousas. Unha delas é os informes dos técnicos, con a oportunidade, ca ventaxe que pode existir, valorar, o sea, hai que facer moitas cousas. Non é tan automático como para traer e aquí nos queremos facer porque... Non, eso non é tan... Aquí tal como fora, que por o que eu sei, viñeron, fixeron unha entrevista cos técnicos. Os técnicos explicaron perfectamente como tiña que ser isto. Bueno, pois, penso que na súa base fundamental sigue sendo o mesmo que o 4 de xuño. Eu penso que non hai nada que nos poida facer cambiar o testimonio que manifestamos daquela. Eu diría que se queren, retírena, traigana máis adiante como unha proposta para facer unha modificación, a súa proposta que podemos ter en conta cando se faga o pleno onde se van a revisar, onde se van a volver a facer unha cuestión integral de todas as tasas, precios públicos e impostos. E despois, de acordo tamén ca Diputación, pois, dalle para adiante algunha cuestión que nos parece importante. Pero hai que discutir, a ver se son 4, se son 3, se son 2, hai que mirar a ver a oportunidade e, desde logo, a necesidade ou a ver como está novembro toda esta situación e, bueno, iso pode tamén determinar unha condición e un posicionamento. Así que, de momento, eu digolles que retiren e, se non, vamos ter que rexeitámola e xa está, non hai ningún problema. Giovanna, cando quere, remate. Disculpe. Nesta ocasión preferimos non retirala, xa que se vai rexeitar máis adiante, intentaremos que salga adiante. Bueno. Ben, pois entón vamos a votar a moción. Votos a favor da moción. Está, señor secretario. 4 votos a favor da moción. Votos en contra. Bueno, para baixo. 6 votos en contra. 6 contra. Abstencións. 3 abstencións. Vale, perfectamente. Bueno, pois xa queda rexeitada. Agora, pois, corresponde a rogos e preguntas. Don Mario, ten algunha que facer? Sí, xa lle comento que sí. Antes de nada, gustaríame corrixir un erro que cometín no anterior pleno no turno tamén de rogos e preguntas. Bueno, non foi no turno de rogos e preguntas, foi coa proposta que facíamos para o tema das taxas das terrazas, que dixen que xa se lle devolverá a cantidade a un propietario, non era unha devolución da cantidade pola taxa de terraza, senón que era porque se cometeron un erro na autoliquidación e digamos que o propietario pagou demais. Xa foi aclarado ese punto e primeiro, antes de nada, quería aclarar que foi un erro que cometimos nós ao interpretar a acta da Xunta do Goberno local. Logo, como tamén se deu dación de conta dos decretos, empezo por isto e depois paso aos rogos e preguntas. Vimos que hai varios decretos de recoñecemento de obrigas onde vayan as facturas con levantamento de reparo nas que se advirte a necesidade de tramitación de contratos menores segundo a Lei de Contratos do Sector Público. Concretamente son os decretos, correspondentes ao 2020, 300, 309, 346, 357, 412 e 424,
Queríamos que se nos explicara ou que se nos dé unha explicación sobre este feito de que teñan levantamento de reparo. Entendemos que é sobre o segundo que se indica, que é que se advirte a necesidade de tramitación de contratos menores, pero creo que non queremos que se poda explicar máis polo miúdo. Logo, son primeiro 4 rogos e logo unha serie de preguntas. O primeiro rogo é que, visto que o éxito que están tendo a visión de plenos telemáticos, e vistos a veces as dúbidas que hai a hora das votacións ou incluso das quendas de intervención, propoñemos que se elabore un regulamento orgánico para o pleno, no que se regulen quendas de intervención, sistemas de votación e incluso a grabación e emisión do pleno, como está a facer agora mesmo, e incluso cando o pleno sexa presencial, non? Logo, temos recibido queixas da veciñanza sobre o estado do acceso ao arquivo do Concello, así que creemos que é necesario que se mellore nese asunto, facemos ese rogo. En canto ao servizo de limpeza, comézanos a chegar queixas da veciñanza porque non se ven as melloras prometidas e que xustificaban o aumento do prezo, porque se aprecia especial atención a certas zonas, como as plazas ou as ruas principais, mentres outras seguen en total estado de abandono. Entón, convertimos esa queixa que nos fai chegar a demanda nun rogo neste pleno. E logo recordamos que fai 2 anos, no mesmo pleno de xullo, presentábamos unha moción para a retirada da rúa do distintivo de fillo adoptivo da vila de Burela ao bispo Hijo Garay. Como se recordan, esa moción foi emendada polo Grupo Socialista, acordándose nese pleno a creación dunha comisión para revisar os vestixios franquistas na nosa vila, e como creemos que non teria moito sentido volver coa mesma moción, porque creemos que os puntos de partida de cada grupo serían os mesmos e non ia ser adiante, así que lle rogamos que, igual que se comprometeu, aunque foi no anterior mandato, a crear esa comisión, pois que cree esa comisión para revisar os vestixios franquistas na nosa vila, non? Logo queremos saber, temos 3 preguntas máis, cal é a situación administrativa e legal da zona de Torrentes e se teñen solucións para a mesma. Logo, en canto aos servizos de Ocietoca e dos cursos do CIN, do Centro de Información á Muller, queremos saber cando van comezar e que protocolos teñen para preparar eses servizos, tanto da Ocietoca como do CIN. E, por último, queremos saber, que é algo que tamén preocupa a unha gran parte da nosa veciñanza, que información de parte da Xunta de Galiza posúe o Concello de Burela acerca do inicio do curso escolar, tendo en conta que en Burela existen 2 escolas infantís, 2 colexios e 2 centros de secundaria, e tendo en conta que o mantemento ao servizo de atención nos comedores escolares corre a cargo do Concello. Entón, queremos que todo o que seña protocolos e información sobre o novo inicio do curso, que está xerando bastante incertidumbre, sobre todo entre os nais e as nais e os pais, pois creemos que é importante que, o Concello de Burela sexa informado pola Xunta e poida establecer ben a parte que lle corresponde. Nada máis. Grazas. Gracias. Bueno, señor Manuel, don Manuel. En caso será o señor Pardeiro. Estou activando moi boa, señor alcalde. Javier, sí. Todos os concelleiros. Temos 3 preguntas, un rogo, empezo polas preguntas, non? En primeiro é que numerosos veciños estánse a queixar unha vez máis do estado do abandono do cemiterio municipal. Que pensa facer o Concello para revertir esa situación? Perdón, o que están a queixarse de? Do estado de abandono do cemiterio municipal. E que pensa facer o Concello para revertir esa situación? Esa é a primeira. A segunda pregunta é... Escoitaseme ben, verdad? É que non escoitei ben, é que non escoito do estado de... De abandono do cemiterio municipal. Do cemiterio. Ese mismo. Ese. E que pensa facer o Concello para revertir a situación, non? Esa é a primeira, non? A segunda, ante a situación actual do servicio de socorrismo, cabe recordar que nestas últimas datas 3 socorristas abandonaron o seu posto de traballo para acudir a outros empregos, e que pensa facer o Concello e se valoraron a posibilidade en algún momento de contratar vixiantes como fan noutros concellos, por exemplo, o Concello de Barreiros, que ten contratados vixiantes veciños de Burela. E unha terceira pregunta, que é cando vai sacar as bases prometidas para axudar aos empresarios, aos autónomos de Burela, e unha vez que nos diga cando vai sacar esas bases se poida presentarlo ao Concello, cal vai ser o importe real que destinado a esas axudas? 125, 120, 115, é que
para concretar. Ben, e o último é un rogo, no? Que rogamos ao Concello que faiga valer as súas competencias no referente á xestión de biomasa vegetal. Agora que estamos na época estival, particularmente, especialmente nos horas do nosa vila, que algún presenta un aspecto lamentable. Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, pois moitas gracias. Vamos entón, con respecto ao BNG, pois eso que solicita, como é por nomenclatura, é mellor que non lo solicite por escrito e dámoslo sin problema ningún, non? Cuestión da... Pero, bueno, en principio, os barros levántanse derivados das urgencias das obras, ou que hai sempre argumentación para poder facelo, senón non se faría, lógicamente. Os plenos telemáticos, non estivemos falando hoxe do tema este. É certo que temos que buscar unha fórmula, un regulamento, pero, bueno, ahora mesmo está funcionando, penso que bastante ben, pero non estaría demais, se estivemos falando xa, cos técnicos hoxe de elaborar un regulamento tanto para telemático como para presencial. Temos que facelo, sí. O arquivo do Concello, bueno, que espella máis facilidade, tamén estou de acordo. Limpeza, dice que hai queixas na limpeza. Bueno, é certo, pode haber alguna queixa, pero tamén, desde logo, dice que non hai melloras, así que se notan as melloras en moitos aspectos. Estáse dando celeridade a todo aquilo que pode ser máis depresa para poñer a Burela e acomodala como ten que estar, como está que está, despois levar o mantemento prácticamente, e iso leva o seu tempo. Además, agora que coincidiu todo que hai que segar, que hai que recoller erva, que hai que andar por moitísimos sitios simultaneamente, a mesma hora, é moi difícil. Pero, desde logo, que o servizo de limpeza, eu penso que no lavado do contenedor, no servizo de recollida de seres, todo estáse notando, o do cartón, estáse notando unha barbaridade. E a limpeza xeral nas rúas, e agora que a maquinaria, pois tamén penso que se está notando. E que a limpeza de rúas, e de beirarrúas, isto tamén está notando, porque están facendo con bastante cadencia, e, lógicamente, algo se terá que ver. Con respecto á comisión, era certo que houbera unha proposta de constituir unha comisión de seguimento de propostas que tuvese, bueno, pues, en conta todo aquilo que un carácter histórico, un carácter de interés cultural, bueno, todo aquilo que realmente fose de interés para o povo, facer unha comisión. Por que se retrasa? Porque hai unha cuestión que, claro, temos que volver a traballar este tema, e igual o traemos a un pleno urgentemente, ou próximamente, para a cuestión de quen lle corresponda. Xa sabía que tiñamos elixido unha persoa a que fora a cronista oficial, e a cronista oficial, esta señora, pode leválo perfectamente para adiante, pero dicía que quería unha unanimidade plenaria e non unha parcial, como foi daquel caso, que o Bloque e o PSOE sí que votaran a favor e o PP en contra. Pero a cuestión sería de esa persona, se afecta, pois rapidamente se faría a comisión de seguimento, porque eu penso que esa persoa é fundamental para que esteña nesa comisión. Con respecto ás preguntas, a cuestión administrativa da cuestión de Torrentes estaba baixo unha cuestión de denuncia. Houve un xuicio e a persoa que denunciou ganou. Entón, obrigou o xuiz no ano 2015, antes de chegar nosotros aquí ao Concello, obrigou a facer unha serie de circunstancias para paralizar o que era o desenvolvemento de Torrentes e volver prácticamente ao momento inicial. Todo o que se obrigaba naquela cuestión judicial tense feito, xa ten rematado. Levou o seu tempo, non foi fácil nin doado, pero rematouse, agora mesmo está rematada. Que nos falta? Bueno, os informes dos técnicos xa están prácticamente rematados e xa están listos. Agora falta facer unha exposición pública do que se fixo, tal como está Torrentes, por ver se hai algunha alegación dos propietarios. Eso vais a facer o antes posible. Non sei se no mes de agosto será un bom mes, pero se non en agosto, en setembro, vais a facer unha exposición pública durante un mes ou que corresponda por lei, unha vez rematado, se non hai alegacións, ou xa hai alegacións parciais que se poden solucionar, en seguida se faría a cuestión final, que sería a entrega final, o balanceo final, e veríamos como queda todo. É interés, xa yo digo, tanto da veciñanza como do equipo de goberno, como de todo o mundo. Eu penso que o Torrentes apura para que se solucione dunha vez, pero tamén hai que dicir que esta unidade de Torrentes saliu moi viciada. E claro, derivada dese viciado
inicial foi moi difícil acadar dunha forma normalizada e rápida o proceso de torrentes. Por tanto, estamos traballando nisso, xa digo, máis ou menos no mes de setembro ou antes, se pudera, pois a abrir un prazo de alegación, unha vez rematado, se non hai alegacións, pois xa se aprobaría definitivamente, que xa nos tarda todos. Os cursos do CIN, agora mesmo acabamos de rematar un estado de confinamento, había unha reglamentación, ainda sigue habendo, porque na cuestión de educación sí que se permite, por exemplo, 15 persoas, se hai un espacio, xa un espacio grande. Se non, ainda sigue vixente, se é un espacio pequeno, como pode ser un sitio onde se dan os cursos da CIN para a súa práctica, pois serían 10, incluindo o profesor. Esperemos que esa normativa, se isto segue máis ou menos como está indo, que se poida aplicar o antes posible, entón xa pasaremos a estudiar o tema dos cursos, porque sí que están previstos facer cursos da CIN. Despois, bueno, está aquí a cuestión da Xunta de Galicia con respecto aos comedores e a outras cuestións. Onte tive a ocasión de falar cos dous directores de primaria aquí do Concello de Burela, os dos colexios, tanto da Vista Alegre como dos Castros, realmente plantexan unha cuestión derivada do protocolo que hai que seguir agora, ou que se pretende seguir, xa se verá, no mes de setembro, nos diferentes colexios, de limpeza protocolaria, nas cuestión de desinfección, de limpeza periódica, bueno, é unhas competencias que nos inguindan de momento os concellos, que xa veremos a ver como repercutimos isto, porque posiblemente non se pode atender dunha maneira así, xa aceptemos a responsabilidade, porque non é así, non é tan doado. Pero viñan con esa cuestión que necesitan unha persoa ou dúas en cada colexio, solamente no horario lectivo, se entran ás 9, de 9 hasta que rematan, unha persoa constantemente ali, ou dúas, para atender as necesidades que derivan do protocolo de limpeza e desinfección. Son moi exixentes, por tanto, esa persoa teria que estar constantemente aí, o que implica que a empresa que temos nosotros teria que ampliar a súa plantilla ou a ver como se fai. Evidentemente, tivemos xa unha reunión na FEDAN, a nosa proposta que se faga cargo a quen lle corresponde, neste caso, que sería a Xunta de Galicia, de por lo menos aportar cartos ou aportar a mesma o personal que está aí. E despois, con respecto aos comedores, xa se verá, porque aquí hai dous casos. Un deles é o do Vista Alegre, que está levando para adiante o que é a Xunta de Galicia, ca súa reglamentación, ca súa normativa, ca súa aplicación. Teñen 116 ou 120 persoas e alumnos comendo ali diariamente. E despois está o dos Castros, que é unha cuestión que realiza os AMPAs. Por tanto, vamos a ver como salen e se definen a cuestión dos protocolos dos comedores, a ver como sale. Eu agora non lle podo dicir, porque estamos agardando, bueno, pois hai moita confusión agora mesmo con todo isto do ensino, xa se verá se dá comenzado dunha maneira normalizada en setembro, porque realmente é un problemón para poder atender as necesidades protocolarias de todo o que se nos ven para o ensino para este curso que ven. Espero e agardo, falo como profesor tamén, que se leve para adiante a cuestión presencial. É fundamental que sexa presencial, pero tamén hai que estudiar a mellor maneira e aportar os medios suficientes como para ter garantías sanitarias ao mesmo tempo que se dan educativas. Con respecto ao PP, o abandono do cementerio municipal. Bueno, do cementerio municipal xa temos que falar largo e tendido, porque o cementerio municipal, non sei se saben como vai, pero, bueno, se queren veñan por aquí un día, explícaselles perfectamente como está agora mesmo o estado do cementerio municipal, en que posición está e como está. Eu penso que abandono non, porque sempre que hai, eu penso que se está levando mantemento de unha maneira, bueno, pois, acordo cas exixencias e cas necesidades, e despois está a ser prácticamente por ali, dunha maneira ou doutra, procurando que funcione o mellor posible. É certo que a mellor non está igual de ben para todos a xente, pero, bueno, nosotros, desde logo, estáse procurando levar tanto servicios de agua como de limpeza, e, bueno, estamos procurando facer o mellor posible, pero é un tema que debe de importar a toda a veciñanza, por tanto, debe de importar a todos os concelleiros que estamos formando parte agora no Concello de Burela. Con respecto aos socorristas, vou dicir unha cousa. No ano 2007 ao ano 2011, cando estivéramos da outra vez aquí no Concello,
a Xunta de Galicia daba ni máis ni menos que como mínimo 10 socorristas, 10. E daba 10 socorristas para 3 meses completos. Por tanto, estábamos aquí en xullo, o sea, en xullo, agosto, setembro. Había durante esos 3 meses socorristas. E encima eran 10, o cal daba para facer os turnos, permitíase así un servicio competente, acorde cas exigencias da bandeira azul, e todo iba de maravilla. Que ocorre agora? Agora a Xunta de Galicia dá 6 socorristas. Antes daba 10, agora dá 6. Antes daba 10 para 3 meses e agora dá 6 para 2 meses. Qual é a consecuencia? A consecuencia é que cualquier rapaz, porque estos son rapaces que están ou traballando, intentando traballar nun medio máis competente, ou son estudiantes que, bueno, pretenden sacar unhos cartos para o curso, e iso está moi ben. Pero claro, para 2 meses, se lle aparece cualquier traballo máis longo, de 3, de 4, de 5 ou de 6 meses, é moi fácil que se vayan, e eu entendo que se vayan. O sea, realmente, ustedes deberán acompañarnos nas nosas peticións e exixir a Xunta para o ano que ven que non sexan nin 6, que sean os 10, e que non sean 2 meses, que sean 4 meses, ou sea, 3 meses. Xa verá como non hai tanta fuga e tocata de loita. Xa verá como se quedarían aquí os 3 meses e estarían traballando perfectamente. Agora, lógico, que vamos a facer? Bueno, intentamos, incluso chamamos a socorristas que estaban en retén, digamos que estaban, chamamos e non queren vir, o sea, un non podía, outro tiña outro traballo. Agora, podemos cubrir 2 prazas máis a través de a Diputación, a través do Plan Único da Diputación. Pero, claro, eso exixe uns trámites que se nos vai de tempo. Había que sacar a petición ao INEM, unha vez tido esa petición, formalizar a cuestión de cas bases e con todo para poder contratar. Eso vaise e mándase á Diputación. A Diputación ten que publicalo 10 días no BOP, ten que salir publicado, hai que dar un espacio de 10 días, despois ainda había outros 2 días para conformar, para facer toda a cuestión reglamentaria. Total, que nos poñemos no 17 ou 18 de agosto. Quen vai a vir? Naide. Eso seguro. A parte que é unha barbaridade porque non se pode facer así, desta maneira. Había unha suxerencia do BNG que vamos a ter en conta, lóxicamente, para o ano que ven, de contratar auxiliares. Eso podemos podelo a través do Plan Único, pedir 1 ou 2 auxiliares que se puderan mover por aí, puderan atender algunha cuestión non de seguridade, nin de salvamento, sino de outras cuestións complementarias. Agora, dice usted que en Barreiros hai bueno, non sei, como axudantes, non? Pero teñen que ter o título, teñen que ter as garantías totais, e teñen que, porque é moi peligroso facer as cousas se non se ten os coñecementos e o valor suficiente para facelas. Entón, pues, bueno, nosotros procuraremos, xa tuvemos que baixar a bandeira de Río, tuvemos que baixala a noso pesar, porque evidentemente é unha pena, pero se queremos atender, hai que atender por necesidade Marosa e Portelo, así que con esos 5 entendemos que vamos a intentar facer todo o cumplimento da mellor maneira posible. Hai que atender así, pero non son os problemas derivados de ningún tema do Concello, porque ademais hai que dicilo, eles recoñecían que estaban contentos aquí e que lles gustaba o seu traballo, pero lóxicamente non poden quedarse por esa razón. E despois as bases con respecto aos empresarios, xa dixen, comentei no pleno, que van ser 125.000 euros os que se van a incorporar para facer unha axuda puntual de acordo con as bases que xa están elaboradas para a semana que ven. Eu penso que todo isto vai estar xa en marcha. As bases, que poden vir a recoller as bases, e tamén o capital que se vai aplicar. Incluso se pode insinuar o que poden cobrar de máximo, non? Pero, bueno, máis ou menos xa está eso en marcha. Xa digo, son 125.000 euros. E despois, con respecto á biomasa vegetal, pero todo isto sí que se está... hai que tratar de melloralo, evidentemente, que eso témolo en conta, terémolo en conta as suxerencias do PP. Bueno, pois, se non habendo máis asuntos que tratar, levantamos a sesión. Moitas gracias e boa tarde. Bueno.